A Xunta saca a licitación o proxecto de renovación das cubertas do IES de Vilalonga, no Concello de Sanxenxo. A actuación contempla a sustitución dos tellados dos dous edificios que compoñen o centro e tamén o do pabillón. Con esta actuación, o que é o IES, a parte das cubertas queda completamente en estado, digamos, perfecto. Por qué? Porque previamente, en anos anteriores, se realizaron actuacións noutras partes. Isto, por suposto, que era a actuación máis necesaria, máis potente, que abarca máis superficie. O inicio do proceso de licitación nestes momentos tradúcese, segundo os cálculos do goberno galego, en que a obra se vai executar no verán. Coincidindo cando o curso, pois, cando non hai aquí alumnado, algo tremendamente importante, porque levar as obras a cabo con alumnado dentro, que a veces por circunstancias de obra pois teñen que realizarse, pois sempre provoca algún tipo de alteración, pequena, pero algún tipo de alteración. A actuación era unha bella demanda da comunidade educativa, pero tamén do concello. O alcalde aproveitou a ocasión para demandar a implantación no centro de formación en materia náutica. Hai unha especialidade que queríamos facer, que era tamén que se fixera algo relacionado coa náutica, non solamente mecánica da automoción, senón que tamén fora algo relacionado co mar, e, bueno, estamos loitando por eso, para poder, pois, si cabe, e se ojalá fixera falta, pois, ampliar o centro, porque cada vez máis os rapaces, pois, elixen as ciencias. Unha opción que a Xunta vai estudar. Hai que verlo coa inspección educativa, temos que facer unha ficha, primeiro, e ver a situación do alumnado e as peticións posibles que poda haber no futuro, e logo, si eso é viable por o número de alumnado e se é viable por os espacios tamén, que tamén condiciona absolutamente todo, pois sería unha actuación a realizar no futuro, non?